Non fai falta saber debuxar para aprender a pirogravar, aínda que axude, pero se sabes colocar ben un calco, xa tes a mitad de feito. Hoxe quero amosarvos un xesto pequeno que cambia todo cando pirograbades. Como fixar o calco para que non se nos mova. Porque se se move, pois o debuxo sae mal e iso pois non ten arranxo despois coa punta quente. Primeiro o lápis, ten que estar ben afiado. Un lápis rombo fai unha liña grosa, imprecisa, e logo esa imprecisión pasache directamente á madeira. O papel calco ten dúas caras, e isto confundiu moita xente ao comezar. A parte do carbón, a que mancha o dediño, vai sempre cara á madeira e non cara arriba. Se o colocades ao revés non pasa nada ao papel. Velaquí está o problema. Colocas o debuxo, empezas a repasar, e nada máis moves un pelín a peza, escorrégase todo. Segue xirando e xa non atopas onde iba o deseño nun principio, e o resultado pois son liñas dobradas e un deseño que xa non se parece nada ao que querías facer nun principio. A solución é tan sinxela que dá raiva non sabela dende un principio. Unha pequena tira de cinta para poñer na parte superior do deseño, pegando a poder ser pois na peza de madeira, o calco por debaixo e xa está. Tachán! É así de sinxelo. Así o conxunto, pois cada vez que meneas a peza, o conxunto móvese como un só, non o un contra outro. Agora si, repasamos con calma, sen presa, seguindo as liñas do trisquel. Fixádevos, o papel non se move nin un milímetro. Retiramos o papel con coidado e aí está. Limpo, centrado e sen dobleces. Listo para coller o pirógrafo. Un xesto de 3 segundos que aforra 10 minutos de arranxos. Se che serviu, deixanos un corazonciño. E contanos nos comentarios que erro cometiches ti a primeira vez que usaches un calco.